O Concello de Pontevedra xa ten listo o proxecto de reforma da Rúa Cruz Vermella, uns traballos que comezarán previsiblemente neste 2017 e que contarán cunha inversión de 1.400.000 euros e 10 meses de prazo de execución. Unha das grandes novidades destes traballos é a creación dunha nova praza peonil entre Álvaro Cunqueiro e Padre Gaite. E logo, o que é máis chamativo é esa nova praza que xeramos aí diante entre o pabellón universitario, a entrada da escola, o centro social da Cruz Vermella, o centro de día da Cruz Vermella e as casas, os veciños que viven contra ela. Podemos xerala, entre outras cousas, porque aí non hai ningún portal, non hai ningún garaxe que precise entrar e pode quedar pechada ao tráfico. E, de feito, queda pechada ao tráfico. Unha reforma que comezará na Praza da Castaña. Entre este punto e Álvaro Cunqueiro darase continuidade estética ao primeiro tramo xa reformado. O que é a Rúa Cruz Vermella, que continúa por Álvaro Cunqueiro e tamén que sae por Portelapazos, vale? E aí o que se fai é darlle continuidade desde Padre Amoedo, vir todo ata Santa Clara, con un tránsito continuado, e pechar un bucle, vale? Volven a sair outra vez ao final de Cobián Rofiñac. Dese modo, queda a rúa circunscrita ao tránsito dos veciños e das veciñas do bairro. A zona a reformar contará con 33 árbores. O proxecto xa está a disposición dos veciños para que o poidan ver e engadir algunha recomendación. E será no mes de setembro cando manterán Concello e veciños unha asamblea no barrio para pechar de xeito definitivo esta remodelación da Rúa Cruz Vermella.